esa música? Ven do outeiro de Fante. ¡Ja! Imos comprobalo. Vale. Hello, Fante. Hi, kids. Hola, rapaces. Que música tan bonita. Gústavos? É un valse. Un que? Un valse. É un tipo de música que se bailaba antigamente. Non sei. É tan distinta da música que adoitamos escoitar. A min encántame. Queredes saber como se bailan os valses? Sí. Se queres bailar, terás que escoitar o teu ritmo interior que te despertará, empuxará. Se queres bailar, terás que sentir o teu corpo flotar como escuma que está à beira do mar. Ves que fácil, Tutu? É moi divertido. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Iso, that's it. Tes que seguir o ritmo da música. Feel the beat. Agarrar a túa parella de baile como fixen eu, moverte cara adiante e cara atrás. Ei, eu tamén quero probar. Of course, por suposto. A que esperas? Veña a bailar con Tutu. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Comezamos. Let's go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ai, Rafa, así non, hai que seguir o ritmo. Rafa, tes que seguir o ritmo e escoitar a canción. Listen to the song. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pero se eu vou ben, é Tutu o que o fai mal. Non, és ti. Pareces un robot oxidado. Ja, ja. Au, así é imposible. Vaya, sí que é complicado bailar isto. Paso de bailar contigo. Ja, e eu contigo. Prefiro bailar só. Pois vale. O que pasa é que a min esta música non me vai. Pois non te preocupes, buscamos outra. Isto gustache máis? Perra fantástico! E isto que é, Fante? Isto é un rock. Encántame o rock. Vaya, o rock é moi difícil de bailar. Moreume. É que non podes bailar un rock como a un valse. O rock and roll non é un valse. Cada música bailase dun xeito diferente. Hai que deixarse levar por ela. Probemos outra cousa. Something different. E isto que é? Unha samba. É unha música típica do Brasil, un país tropical onde hai un entroido Ra fantástico, a Ra Fantastic Carnival. Tutu, así é imposible. É certo, non se pode cambiar tan rápido de música porque non lle dá tempo a seguila. Está ben, non dou máis palmadas. Rafa, concédesme este baile. Vale. A ver como me sai. Sinte a música, Rafa. Feel the music. Ela pediráche os pasos que tes que dar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Velo, xa casi o tes. Iso é, Rafa. That's great. Pois é verdade, non é tan difícil. E se acabamos con 2 voltas, Tutu? Non sei. É mellor que non fagades cousas raras ata que non dominedes o baile.
É o que me está pedindo a música, Fante. Rafa, o inventor, creaches un novo baile. O Rafa Valse. 2 xiros ao chan. E agora, a música de Tutu. Todos a bailar!